problemas son pro Coruxo, por certo, visitantes ilustres, estaba Denis Suárez e despois veremos outro visitante ilustre neste partido, pero Coruxo ten un gran problema na definición, falábamoslo a semana pasada, 450 minutos en marcar. Isto xa non é casualidade. Sí, e ademais tiña para este partido a Mateo sancionado e o dianteiro centro lesionado. Claro, é que sen Salinas, parece que houve un antes e un despois deses problemas físicos de Salinas no Coruxo. Pero bueno, ainda así, na primeira parte, eu creo que estuvo igualado, pero empezou un pouco máis o Coruxo, non? Estamos a ver xa xogadas da segunda metade, onde aí o Celta si demostrou unha boa cara. Sí, foi superior, no medio campo lle ganou a partida e foi capaz de crear situacións de peligro e xusta victoria do Celta B. Ainda así, o Coruxo tivo esta boa oportunidade que salvou, eu creo que Borja Iglesias, que adoita marcar goles, aquí estivo para salvalos e despois conseguiu en 5 minutos os 2 goles o Celta B, o 0-1 fermosísimo, gol marcado por Borja Fernández. Este é un golazo. Pero non é nada fácil. Ese balón aí co interior. E o primeiro toque. E o 0-2, unha xogada tamén moi bonita, combinativa do Celta en ataque, que acaba rematando Omar Santana. Ese remate ao fondo da rede, xa o dicíamos, o Celta non acababa de coller a boa serie fora da casa, así como comezara moi ben o campeonato, bueno, cuestión de rachas que teñen os filiais, e aí vemos o segundo protagonista, vémolo aí de fondo, quen é? Michel Salgado, que veo a ver o partido, a apoiar o Celta que conseguiu esta victoria. Tiven sorte, caeu no rechace na zona na que estaba e pude enganchala ben e por sorte foi a portería. Hoxe non fomos capaces de gañar a pesar da primeira parte moi seria que fixemos e algunha ocasión para pornos por diante, pero a falta de goles está nos lastrando un chismo.